partidazo o do conxunto de Moncho Fernández e unha nova victoria a un dun dos equipos de Euroliga. Por certo, de Corbacho ante Unicaja é para facelo ver, Desde que se falara de que se o fichaban ou non, cada vez que xoga contra Unicaja, a verdade é que o borda. Súa maior valoración en ACB foi o ano pasado diante de Unicaja. E onte, 21 puntos con 6 triplas de 6 intentos. O partido que comezaba, unha moi boa defensa do conxunto galego. E no primeiro intento, tapón de Fran Vázquez a Muscala. No segundo, asistencia delas, canastra de Muscala. E o pulso de Corbacho que comezaba a funcionar. 3 triplas prácticamente de xito consecutivo, que já estaban as primeiras vantaxes o conxunto galego. Poñase rápidamente 8 arriba, da facete a 9, o cadro de Moncho Fernández. Un delas moi inteligente, mira que asistencia aí para Muscala, bueno, asistencia, pase para Muscala, e o fadeaway ante Vázquez. No primeiro cuarto, 9 puntos Corbacho, 8 Muscala, e unha gran defensa de Río Natura Monbus que lle permitiron acabar o primeiro capítulo con 24-14. O conxunto de Plaza evidenciaba falta de intensidade. Atrás as cousas non ían ben, e arriba, pois tampouco. A penetración de Rafa Luz aí cambiando de man e anotando. Moi bo partido dos bases, tanto de Rafa como de Xanthopoulos. Aí está, logo veremos un detalle que nos deixou Rafa Luz, bueno, do mellor da xornada. Asistencia do Oriol, canastra de Mario Delas. No segundo cuarto, seguía anotando fácil Río Natura Monbus e defendendo con criterio e acerto. A máis aparecía Oriol que anotou 7 puntos. Neste segundo cuarto, surtiu de balóns. De balóns cheos de criterio e de intención os seus compañeiros. Gran partido de novo de Oriol. Remontando a liña Xanthopoulos. En a contra, Unicaja. Con Tulson. Era dos máis entonados, dos verdes na primeira parte. Acabou con 10 puntos. O primeiro capítulo, Ryan Tulson. Balón para Muscala. E aí está outro lanzamento. Con sinatura, Alberto Corbacho. Igualou o seu mellor rexistro. 6 triplas nun partido. 6 tamén é o récord do conxunto galego en ACB. Con esta tripla sobre a bucina acababa a primeira parte. Resultado 40-32. Coa entrada de Carlos Suárez e o feito de poñelo Joan Plaza a xogar de 4, mellorou Unicaja. Chegou mesmo a colleitar un parcial nos últimos minutos do segundo cuarto de 0 que achegou o conxunto malagueño. Comenzábamos no terceiro cuarto, de novo con Río Natura Monbus moi enchufado. Canastra aí de Delas e adicional. Pouco a pouco volvía a ir medrando a diferencia o cadro galego que chegaría aos 18. 18 arriba, 63-45. Algo menos de un minuto e medio para agotar o terceiro cuarto. Aí a canastra de Muscala. En outro lado os problemas de Unicaja. Con ese lanzamento de Carlos Suárez. Estivo imperial Carlos Suárez. 5 triplas, xogador máis destacado con diferenza de Unicaja de Málaga. E aínda así, a pesar das súas 5 triplas, de facer un moi bo partido xogando tanto de 3 como de 4, cando xogaba de 4 abríase. E a partir dai, e do seu acerto, xeraba un problema. Pero o caso é que pouco a pouco o conxunto galego. E aí está, de novo, Carbacho, con unha desas cousas que el mete, como di Moncho Fernández, empeza a meter estas cousas que el mete, bueno, pois, aí estaba, mantendo diferenzas e mesmo ampliándoas. No banco de Unicaja, baixas importantes, Dragic e Medley. Xa saben que Unicaja viña máis de xogar entre semana partido de Euroliga. A intensidade tremenda do cadro galego, que lle permitía manexarse 19 arriba, xa no último, foi un último cuarto plácido. Temeuse en algún momento porque comezaba a incrementar o seu ritmo Unicaja, pero caso que os galegos aguantaron perfectamente e en ningún momento chegouse a temer nosar nese último cuarto polo resultado. Aí está a canasta, últimos, xa ven vostedes, uns minutos, cunha vantaxe cómoda e atención a esta xogada. 20 arriba, faltando minuto 28, unha perda e observen a tenacidade, a loita con xogadores polo chan e con Rafa Luz que ven desde outro lado da pista para poñerle esa chapa realmente estratosférica, o máis puro estilo LeBron James, por poñer un nome. Vamos, un clásico deste tipo de gorros. Fala moito da intensidade deste equipo. A capa tremenda de Rafa Luz e a canastra de Oriol Junyent. Xa prácticamente o tempo finalizado para poñer ese marcador final. Ese 79-61 que deixa con 4 victorias a Río Natura Monbus. Victoria importante. E bueno, e agora que? Lle preguntaban a Moncho Fernández na sala de prensa despois de gañar así tan cómodo un caja. Pois escoiten. Espero que seamos capaces de jugar mejor todavía, ¿no?
espero que seamos capaces de jugar mejor y que sigamos creciendo. Lo único que quiero es mejorar cada día y que seamos capaces de tener continuidad. Lo que sí estoy contento es que cada vez tenemos más minutos buenos durante el partido y menos minutos malos, ¿no? Han deseado más ganar el partido, han trabajado más, han sido más intensos en todo lo que han hecho desde el minuto uno y, por lo tanto, es merecido felicitarlos. La lectura estricta del partido, sin ver el vídeo y más allá de esta falta de energía que nos ha faltado hoy, yo creo que es difícil ganar ningún partido si pierdes 16 balones y tienes un 31% en tiros de dos.